Hora de fútbol, a noticia do día é confirmación do gran comezo de Liga do Obradoiro na ACB, 2 xornadas e 2 vitorias. A desta mañá na cancha do Fuenlabrada leva a sinatura dun dos novos, de Salah Meisley. A segunda data desta liga quedará como a xornada de Meisley, un tunecino de 2'17 que trouxo a Santiago tanta ilusión como interrogantes. Ante Fuenlabrada anotou 20 puntos, colleu 8 rebotes e apuntou 26 de valoración. If you will ask tennis player, he will say yeah, I will. Se fose tenista, diría que podo manter este nivel. Basketball player, pero aquí somos 12, xogan 5. Non depende só de mí. It's not depending only on me. A vitoria non se pode entender sen Meisley, mais tampouco sen a brillante dirección de Andrés e o acerto de Corbacho, 24 puntos. Bluesens Monbus comezou millor, mais Fuenlabrada soubo acelerar o ritmo e anular as vantaxes e o xogo dos galegos. O descanso 43-46. No terceiro cuarto, cando máis enlamado estaba o Obradoiro, xurdiu a figura de Meisley. Anotou 13 puntos nese cuarto. Sostivo o equipo. Nos últimos minutos encontrou a achega de Andrés e de Kendall. Unha falta sobre este de Mainoldi e a técnica pola protesta acabaron coas esperanzas locais. Second win. And I think all Santiago is happy. Segunda vitoria. Todo Santiago estará contento, non só eu e o equipo. Fixémolo ben en Fuenlabrada. Un día despois de cumprir 42 anos, o Obradoiro firmou o mellor arranque en ACB. A semana que ven recibe a Canarias. Será outra páxina para a historia.